E voltamos falar de cine, martes. Nos gusta falar de cine con alguén que sabe moito, que é Fernando Sampedro. Por eso, todos os martes en Radio Culleredo temos as nosas crónicas cínicas. Quédense connosco un ratiño, se lles gusta o cine ou as series de televisión, para ver de que falamos hoxe. Que tal, Fernando? Moi bons días. Pois bons días. Bueno, moito non é que saiba, un pouquiño. Aí Bueno, un chisco, pouquiño. O xusto é necesario. Bueno, pois, e dese xusto necesario, fixeches deberes esta semana? Home, pois non todos os que tiña marcados, pero bueno, hai algunha cousa ou polo menos hai un par de peliculiñas, hai para falar delas. Bueno, xa sabe os nosos ouvintes, Fernando, que nos damos a nosa opinión, lóxicamente. Haberá cousas nas que coincidan os ouvintes, pero o que nos interesa é que teñan, bueno, para facerse unha idea que o mellor ás veces que xa non merece a pena pararse con algunhas cosas, e outras veces algunha cousa que non pensábamos, algunha produción, algunha peli, algunha serie, home, pois o mellor sí que nos teremos que parar, e por eso, coa nosa opinión, intentamos que os que nos escoitan pois se fan unha idea e teñan aí unha bueno, pois un xuizo para poder partir de aí e se queren, pois probar, non? Evidentemente, para eso estamos un pouco de gurús e guías espirituais do que non se debe facer. Exactamente. Bueno, e que non debemos facer? Que non debemos ver esta semana? Bueno, a ver, como deber, ver ou non ver, pois mira, igual é noso veciño dentro de nada, ou xa o é, e non sabemos, porque, por certo, me acabo de enterar de que, aínda que sexa un pouco off-topic, pero antes de empezar co cine, acabo de enterar que o cantante Antonio Orozco, que estuvo o sábado actuando no Coliseo da Coruña, xa está empadronado en non sei que pobo de Galicia, non trascendiu a noticia, bueno, polo menos eu non me enterei, pero a verdade é que ahora quere empadroarse en Sada. Antonio Orozco, que é gaditano de toda a vida, non? Bueno, pois quere gusta moito a nosa terra e que se quere vir para aquí. Bueno, pois benvido sea. Pero digo isto, a modo de curiosidade, porque igual tamén, xa sabemos, estamos hartos de ver na prensa, sobre todo na máis rosa, que igual temos pronto de veciño a Richard Gere, non? Eso din. Bueno, pois eu vin a última, ou penúltima, non por el, exactamente, pero sí polo seu director, por Paul Schrader. O Canadá, se chama a película, O Canadá, mi Canadá. No, eso pequeno chiste privado. Xa, bueno, privado e cinéfilo, non? Efectivamente, bueno. Pois esta, O Canadá, bueno, é unha adaptación libérrima dunha obra teatral que nos conta como nos seus últimos momentos de vida, xa na vellez, afectado dun cáncer terminal, pois un afamado documentalista que residiu a maior parte da súa vida e desenrolou o seu traballo en Canadá, en a zona de Montreal, pois, bueno, alcanzando fama, prestixio e premios a nivel mundial, non? Pois decide contar nos seus últimos momentos a un dos seus alumnos, tamén outro documentalista, pois a historia e os secredos da súa vida, non? Entre eles, pois, un par de secredos inconfesables que nin sequera a súa muller, encarnada por unha sempre fascinante Uma Thurman, pois, nin sequera ela coñecía toda esa historia, eses segredos que guardaba ese rapaz que na súa adolescencia, na súa xuventude, marchou dende Estados Unidos en o ano 69 para Canadá, e ali se estableceu e comenzou unha nova vida. A ver, podería soltar un mini spoiler de por que marchou para Canadá, e ese resulta ser un dos grandes segredos inconfesables. Sí, o vou decir, porque que a verdad tampouco ten moita relevancia na historia que non existe. A ver. Claro, porque desertou da guerra do Vietnam. Bueno, e a eso lle dan unha trascendencia, vamos, que parece que non sei, que era terrorista ou algo así. Bueno, é simplemente unha mera anécdota que uso a modo ilustrativo
para decir que o que conta esta película a min non me interesa absolutamente nada. O sea, a min me dá igual que ese personaxe, que aparte cae bastante mal, ese home xa na súa vellez, nos seus 70 bastantes, que é a edad real que ten Richard Gere, facendo como sempre de Richard Gere, porque sempre ten a mesma cara ahora que en American Gigolo fai 45 anos. É que é verdad. Bueno, entón tiña cara de ter 30, ahora ter cara de ter sí, máis. Pero é que o seu rexistro é sempre o mismo. Xa o dixen máis veces, tamén Richard Gere non me cae mal, pero como actor me parece absolutamente inútil, porque non é actor, é que non actúa, fai sempre o mismo. Da igual que este facendo Oficial e Caballero, Hachiko, o Canadá, ou non sei, pon a que queiras, ou Power. Por que me acordei de Power? Pero salí aí. Sí, era un dos protagonistas. Anda, pois mira, me deixas agora sorprendido. Xunto con Jim Hackman. Anda. Era un thriller de espionaxe industrial de finais dos 80. Bueno, bastante espeso, polo que recordo. Bueno, para non desviarnos máis. Esta o Canadá, a ver, é o único que me quedo co reparto, non precisamente con Richard Gere, pero sí me quedo con Uma Thurman e con Michael Imperioli, que, bueno, o famoso Moltisanti de Los Soprano, ¿no? Un personaxe, mira que eu non son fan do Soprano, pero a verdade é que xunto con Silvio Dante, que era Steve Santo, guitarrista de Bruce Springsteen, e logo protagonista da serie Lilyhammer, pues eses dous personaxes me gustaban da verdade dentro do Soprano. Bueno, pois ese Imperioli interpreta o alumno de Richard Gere, que é o que lle filma o documental neste atardecer da súa vida, non? O outro segredo inconfesable é que, bueno, o podemos decir tamén, é que simplemente antes de coñecer a Uma Thurman estivera casouse con 19 anos e tivera un fillo secreto do que durante moitos anos non quixo saber nada dele. Mira ti que grandes secretos escondía. Pero todo eso ahora adornao como se estiveran contando a historia máis importante do mundo. Porque unha cousa é decirlo así, e outra é darlle épica, non? A ver, Paul Schrader é un bo director. O que pasa é que coas súas tres últimas películas casi seguidas, o contador de cartas, o Xardineiro, interpretaba, como se chama, bueno, Michael Fassbender, pois, bueno, a verdade é que collendo ahora as tres, poñéndoas en conxunto, é que as tres son moi aburridas. Bueno, Paul Schrader é denso, é un cineasta denso. Sí, pero ten ao longo de... bueno, a mí parece que das favoritas, Hardcore, un mundo oculto, unha magnífica película, pero claro, é que do ano 79. Sí. Con George C. Scott. Sí, señor, nun excelente papel. Bueno, tamén espléndido guionista, non? Por suposto. Mira, falábamos antes de Richard Gere, tamén foi o director de American Gigolo. Sí, señor. Ten bo cine, ten boas películas. El beso de la pantera, o remake de A Muller Panteira. Bueno, esa non me gustou tanto. Bueno, a mí sí me gustou. Unha fascinante Nastasia Kinski, unha inolvidable canción de David Bowie. Bueno, outra película máis oculta, creo que, se non me equivoco, sí, non me equivoco. A veces a memoria me traiciona, pero non é este o caso. Unha excelente película chamada Blue Collar, con Richard Pryor, bueno, que era un pouco unha comedia melodramática. Sí, bueno, do mundo sindical, ¿no? Algo así parecido, ¿no? Sí, bueno, seguía, digamos, o día a día, a vida cotiá dun grupo de traballadores dun taller mecánico, de buzo azul, dos de buzo azul, por eso a película, allí lle chaman Blue Collar, precisamente por eso. E, bueno, pois, que máis? Mishima, incluso, estaba ben, o biopic de Yukio Mishima, tamén do ano 85, unha película tamén con Michael J. Fox e Joan Jett, unha comedia dramática musical que se chamaba Light of Day,
a la luz del día, creo que lle puxeron aquí, outra cosa así, por Light of Day. Bueno, máis moitas máis, como era, Placer de los extraños, con Jeremy Irons. Sí, sí, señor. Creo que The Comfort of a Stranger, creo que chamaron aquí El placer de los extraños. Sí, sí, sí. Bueno, pois, xa digo, aparte de xa da súa carreira como director, pois tamén unha carreira como guionista en producións, pois, mira, así que me acordo, Yakuza. Yakuza, unha das mis películas favoritas, por certo. Pois mira, con Robert Mitchum. Sí, señor. E Sidney Pollack. Ken Takakura. Que mira, que Sidney Pollack, se o pensamos fríamente, é dos mellores directores dos 70. Nunca se lle pon no podium, pero podería estar, ou debería estar. É guionista, Taxi Driver, iba a decir bueno, aquí iba a decir ahora. Iba a decir Toro Sentado, iba a decir, Toro Salvaxe. Perdón. Sí, colaborador habitual de Scorsese, como estamos vendo. Bueno, o sea, que a ver, que non estamos falando dun cineasta calquera, non? O que pasa é que nestes últimos anos, pois non sei se é porque vai vello, pero é que estas 3 últimas películas, despois de uns aniños sin haber feito nada, pois a verdade eu acollo cada unha delas que chega con ilusión, pero que me estou encontrando coñazo tras coñazo, Bueno, a mí la del Maestro Sardinero me gustou, No, a mí, son películas que a primeira media hora diste, bueno, pues vale, pero despois caes nun solpor, e sobre todo esta última que me parece a peor das 3, a de O Canadá, é que, xa digo, o principal é que eu non conseguí entrar na historia, non me caía ben o protagonista e non me interesaba en absoluto o que me estaba contando. Claro, ese é o problema, como non te enganche. Claro, sí. Entón, pois, para min ese é o gran defecto. Está basada nunha obra teatral, bueno, non se lle nota moito porque recurre Schrader a flashbacks ao longo de toda a película para irnos contando esa historia que non importa a nadie, pero aí está, non? Entón, pois bueno, se a queredes ver, sodes fans de Paul Schrader ou Richard Gere, pois entón hai que verla, polo menos, aínda que sexa por completismo. Incluso de Uma Thurman, que sae bastante, é moi atractiva, como sempre. Así que o resto, se buscades unha película para pasar o rato, definitivamente esta non é. Bueno, pues o Canadá, podemos decir, Canadá. Vale. Pois sí. Vale. O terei en conta cando... Non quero nin pensar o que dirían desta película os protagonistas de South Park. Ui, casi non o digas, por lo menos en alto. Porque vos podes pensar, pero non o digas en alto, que estamos o digo porque é coñecido a súa fobia hacia todo o que veña de Canadá. Que sí. Eso sei. Era por si algún dos nosos ointes non pillaba. No, hoxe estás con chistes a uso, o sea... Cinéfilos? Sí. Cínicos. Imos chamarlles cínicos. Bueno, pues o Canadá, a primeira das nosas non recomendacións desta mañá de martes, que outras cousas vamos recomendar ou non? Bueno, sí, a seguinte eu a recomendo, xa era unha desas que tiña na xenda de deberes, The Last Showgirl, a última bailarina, bueno, unha película que está soando incluso como por unha posible nominación Óscar a mellor actriz para Doña Pamela Anderson. Agora sí que hai que chamarlle de Doña Pamela Anderson porque xa falaba dela, pois creo que, bueno, a semana pasada ou fai dúas, a semana pasada, a propósito de Agárralo como puedas, e agora aquí nesta The Last Showgirl un papel que parece feito a súa medida, non? No que interpreta a protagonista unha muller que leva toda a vida nun espectáculo famoso nas Vegas, non? Con showgirls, o típico espectáculo de cabaret, podemos chamarlle, non? Con moito glamour, moitas plumas, moitos bailes, bueno, en topless. Bueno, pois despois de 30 anos ou máis exercendo como showgirl,
ese espectáculo cerra, ela pois vaise ver na calle, na rúa, da noite a mañán, porque non sabe facer outra cousa, e leva toda a vida como bailarina, non? Entre as bambalinas e os focos. E claro, eso supone un shock. É unha película que se pode comparar con El Luchador, a de Mickey Rourke, non? Estaba pensando eu que me ibas a decir Sí, eso. sí, é que é un pouco o mismo, pero en lugar de ser, neste caso, pois un boxador, é unha bailarina, unha showgirl. A ver, a película a min me recorda, é inevitable que recorde en certos momentos, non? A esa obra mestra de Paul Verhoeven, obra mestra que só pensamos algúns, que se chama precisamente Showgirl, non? Bueno, cada ano ten máis defensores. Empezou... Sí, eu a defendín dende o primeiro día. Sí, pero non moita bueno, xente. Fuches dos non, poucos. a mí me parece unha obra mestra, na que a única pega que se lle podía poñer, por poñerlle unha, era a protagonista, Elizabeth Berkley, salvada pola campana. Pero bueno, mira, que en cada plano que salía Gina Gerson, aquelo era, bueno, o máis fascinante que se veu nunha pantalla de cine. Así de claro cho digo. E bueno, pues inevitablemente, aínda que sexa noutro tono, outra historia, pois aquí recorden máis. De feito, ten algún pequeno homenaxe, non? Algún guiño a esa obra mestra de outro gran director a reivindicar como é Paul Verhoeven. Algún día falaremos del porque que non ten película mala, Paul Verhoeven e tal. Non ten. Tamén está no final da súa carreira porque é un home xa con 80 e pico anos. Están casi todos con esa edade. Todo o mundo, sí, así conocidos, teñen 80 e pico anos. Pero bueno, esperemos que todavía Paul Verhoeven lle está pasando todo o contrario que a Paul Schrader, porque Verhoeven, sí, nas últimas películas, él, por exemplo, ou a da Monxa, bueno, a mí me parecen fascinantes, como prácticamente calquer película na que esté Isabelle Huppert, con la pianista al frente, por supuesto. Bueno, non nos desviemos máis. Eso. Estábamos falando, eso será Carnaza para outro día, Carnaza. Bueno, Carnaza como a que ten Pamela Anderson, sí, hai que decir, que carai. Por fin demostra que é unha actriz que sabe como facelo, e a verdade é que a película está construída en torno a ela, a ese personaxe, e resulta absolutamente adorable. Logo, a realización da película, a historia en sí, o tratamiento, bueno, pois é un pouco de telefilm, si queres ti. Pero eso non a fea en absoluto. Simplemente é unha película pequena, de baixo presuposto, con ese espírito mal chamado, pero para entendernos que se lle chama cine independiente, dependiente de las mayores, Sempre, ao final. Pero bueno, vamos a chamarlle así, para etiquetar, para ubicar, ¿no? Entón, bueno, pues xa digo, a maior lor e gloria de doña Pamela Anderson, e bueno, pues unha película que fans de Pamela non esperedes, salen sin maquillaxe prácticamente en toda a película. Como decía outro día, resulta moito máis atractiva agora, con 58 anos, que ademais interpreta unha muller da súa edade real, que fai 30, cando era unha vigilante, unha neumática vigilante da praia, non? Non sei, a mí me resulta moito máis, como muller, moito máis atractiva, seductora e fascinante agora, non? Antes era unha máis, pero agora ten a súa personalidade propia, poderá che gustar ou non, pero, e todo eso, esa seguridade que ela semella ter, ou tranquilidade semella ter na súa vida privada actualmente, o lado que comparte con Liam Neeson, vale, eso da igual, pero se transmite na pantalla, non? A cousa que antes, bueno, non tiña un carácter propio, non era, bueno, era carna, porque non había internet, nin había memes, pero claro que si, o vídeo con Tommy Lee, o vídeo con Bret Michaels, bueno, pois, ela mesma di que durante, hasta agora prácticamente, pois dependeu do seu físico, non? E agora, por fin, eso xa non é así. E por fin pode demostrar o que ten dentro, non? E parece ser que tiña cousas interesantes dentro. Esperemos que non sexa a súa última película como protagonista. Bueno, si dan o Oscar, ou simplemente está nominada,
vai supoñer un gran espaldarazo a súa carreira e lle choverán ofertas, eso seguro. Así que desexarlle a mellor das sortes, unha película que non vai pasar a historia do cine, pero que sí se ve con moito agrado, con nostalgia, bueno, incluso sintes certa pena, non? Por suposto, moitísima simpatía por esa showgirl nos últimos, na última incertidumbre, non? Que se lle plantea ao longo da vida. Así que, bueno, pois The Last Showgirl, recomendable, por suposto que sí. Bueno, e nos queda algunha recomendación así antes de que remate o programa? Algunha cosiña por aí? Bueno, poderemos ir rapidiño unha serie simpática de televisión, veña. Vale, pois veña. Que no, está lonxe dos focos mediáticos, do radar, non? Bueno, seguramente lle pase desapercibida a moita xente, entón, pois está ben darlles cobertura. A ver, estamos falando dunha serie que un procedimental, non nos confundamos, un procedimental francés, ollo, Bueno. pero entretenido, por suposto, moi entretenido e moi entretido, que ten dúas particularidades. Unha, que está interpretado por Lola de Guer, que é unha actriz que a mí me encanta. Sí, a mí tamén. Para que se sitúe a nosa audiencia, é unha das dúas actrices principais, neste caso desa de Bright Minds, é da que me estás a falar, non? Efectivamente, da original, da francesa. Sí, Pues mira, mencionaches Bright Minds, é unha serie que tamén coa que podemos comparar, esta Mademoiselle Holmes. Que metemos tamén no mismo saco que Tanden, que Candice Renoir, bueno, estes procedimentais franceses que andan sempre entre a comedia e o policíaco, todo salpicado coas súas vidas personales, o cotilleo, que é realmente o que nos interesa, e a interacción entre os diferentes personaxes. Bueno, pois esta Mademoiselle Holmes é máis do mismo, coa curiosidade de que ese personaxe, Charlene Holmes, interpreta de Guer, pois é a bisneta de Sherlock Holmes. Era a bisneta francesa? Ou... Non, ela é inglesa, pero está afincada en Francia. Bueno, claro, algo tiña que pasar para meterla en Francia, claro. Vale. Vive co seu avó, o sea, co fillo de Sherlock Holmes. Bueno, da irmán de Sherlock Holmes. Bueno, é unha pariente, vamos. Efectivamente, pero bueno, ela é moi fan do seu bisabuelo e claro, usa as súas técnicas para resolver os casos, non? Bueno. Pois aí está, pero todo feito con un tono moi distendido, moi entretenido, e bueno, Lola de Guer que o leva todo por diante, non? Pois igual que fai máis, se bichedes Bright Minds, pois é o mismo, pero ela ainda está máis solta, máis desfasada, máis sendo ela mesma, máis simpática. Máis desatada, non? Que se dice. Sí, pues é unha muller de sobre 40 anos, 40 e poucos, que se sabe que non é a máis atractiva, nin a máis delgada do lugar, e fai moitísimas coñas con eso, non? E bueno, pues que non dá encontrado o seu amor, os seus sempiternos problemas cos homes que lle gustan, e todo pues salpimentado pues con un caso diferente en cada episodio, non? Por suposto non falta descendientes de Moriarty. Claro. E tamén viñeron a Francia a vivir, non? Tamén andan por aí. Bueno, entón, pois, a ver, ao fin e ao cabo, pois é unha serie entretenida que se sodes fans, os seguidores das que acabamos de falar tamén, pois é a nova adquisición, non, para esta colección de procedimentais franceses intrascendentes, pero entretidos, que é do que se trata, non? Van 2 temporadas de Mademoiselle Holmes, 6 episodios cada unha, xa se poden disfrutar no canal Cosmo, por eso digo que está moi alonxada do radar habitual das grandes plataformas, non? Entón, pois, a veces merece a pena bucear un pouquiño para topar, pois, cousiñas como estas
as series francesas, que non teñen o bombo nin a repercusión das outras, non se fala moito delas, pero que se o que buscas é pasar un rato entretido, distendido, para olvidarte de todo, que sobre todo os personaxes están moi ben traballados e as súas personalidades moi ben definidas. Que me podes decir que son estereotipos? Sí, pero da igual. O rollo, o conto non é como, non é o que contas, é como o contas. Se o contas con gracia, pois vas ter fans. Eu xa digo, eu son moi fan de Lola de Guer. Pois sí, xa De somos Lola de dous. Guer, de Lola de Guer, facendo de Lola de Guer. Xa somos dous. A mí por la serie de Bright Minds gústame moito esa serie, me gusta tanto ela como a outra protagonista, a que fai de detective autista, a verdade que, bueno, é moi boa serie. Bueno, sabes que hai un remake británico de Bright Minds, que curiosamente, bueno, Bright Minds é o título que lle puxeron para o resto do mundo a serie, que en realidade se chama como Astrid Rafael, sí, que é o nome de Lola de Guer, sí. En francés é o título original. E agora que fan un remake os británicos de Bright Minds, le chaman Patience, o sea, paciencia, que é o nome da autista, se chama Patience. Pues sí, fíxate ti. O sea que os que titulan en Inglaterra tamén ás veces lles pasa como os de aquí, non? Sí, bueno, non tan exagerado, pero sí, tamén teñen as súas taras. Bueno, pois me parece que dos boas recomendacións e unha non recomendación a que fixemos hoxe nas nosas crónicas cínicas con Fernando Sampedro, agradecéndote como sempre que nos deas esta guía, que nos sirvas, como decías ti, de gurú. Bueno, falamos de cine a semana que ven tamén. Pois, se Dios quere, o goberno permite, a ver se sigo facendo eses deberes que teño aí xa, que xa saltan na televisión en calquer momento. Pois me salta a última de Expediente Warren, me salta os Catro Fantásticos. Bueno, se non queres non a vexas esa, non sei que. Teño que vela porque vexo todo de Marvel. Pois yo todo de Marvel xa hai tempo que non o vexo, pero bueno. Bueno, nada, oye, mellor que outras, sí, que outras últimas. Mellor que os Thunderbolts, por decir a última. Por aí. Bueno, a mí os Thunderbolts non me disgustou, Bueno, entretivo. Non sei. Imos deixalo en que me entretivo. Non, entreterte vai entreter, pero menos creo que os Thunderbolts, Bueno. A ver, ya me dirás. Bueno, é para nenos, para mí é para nenos. Bueno, eso tamén está ben, eso non vai ser un problema. Bueno, xa me dirás. Espero. E logo, pois tamén, igual xa viches tamén, en Nadie 2, estábamos desexando ver esta secuela, pero aínda non sei se ti xa tiveches oportunidade de vela. Non. Aínda non. Bueno, a primeira de Nadie, pois foi unha... sí, a de Nadie, sí, perdón, Unha sorpresiva película de acción. Sí que vi. Un protagonista inesperado. No, pero sí que vi, Fernando, sí, non estaba eu despistado. A dúas, xa viste. A dúas, sí. Ajá. En un resort, creo, non? Ambientada nun resort. Sí. Ese non se che ve moi convencido. No. Menos que os Catro Fantásticos todavía. Bueno, me quedo con esta casi. Ui. Me quedo con Nadie 2. A próxima semana falaremos do goberno. Sobre todo con el villana, non digo máis. Bueno. Pero, a ver, me quedo para tirar a película, pero bueno. Vale. Xa cho direi. Vale. Bueno, entón, eso, quedamos así prazados. Como decían aqueles mestres que eran típicol, la próxima semana hablaremos del gobierno. Efectivamente. Un saúdo, Fernando. Unha aperta.